Concello, benvidas tamén as persoas que están en o Concello. Quixeras comenzar con unha cuestión para os grupos. Tendes o informe que elaboraron as técnicas municipais que se solicitou por parte dos grupos tanto das 2 da tarde tendes deixados, creo que tendes todos, non? Se non estamos e, por tanto, vamos a proceder a empezar con esta sesión de carácter extraordinario que ven determinada por un asunto básicamente de urgencia que é simplemente que se ten que tratar, que é a aprobación se procede de aprobación provisional do Plano Xeral de Ordenación Municipal. Por lo tanto, voulle dar a palabra ao señor secretario para que lea, neste caso, a proposta que trae a alcaldía para someter a votación de todos os grupos. Señor secretario, tamén. Proposta da alcaldía. Aprobado inicialmente o Plan Xeral de Ordenación Municipal por acordo do Pleno do día 30 do 10 de 2008, foi sometido a información pública no prazo de 2 meses mediante un anuncio no tabuleiro de edictos do Concello no Diario Oficial de Galicia número 224 do día 18/12/2008, no Xornal Faro de Vigo de data 14 de novembro de 2008 e Xornal de Galicia de data 13 de novembro de 2008. Simultaneamente, durante o mesmo prazo de información pública, deuse de audiencia aos municipios limítrofes, para os efectos de que presentasen todas as alegacións que considerasen oportunas, e foi sometido ás consultas previstas no documento de alcance de estudio ambiental estratégico. Durante o período de información pública presentaronse as alegacións que constan no expediente. Ademais das alegacións particulares e veciñais, recibironse informes ou escritos de varias administracións co resultado que consta no expediente e relacionados no informe do secretario municipal no que se indica as notas de rendición e emisión dos mesmos. Respecto das alegacións, suxestións e alternativas, o equipo redactor e os servizos técnicos desta corporación informaron co resultado que consta no expediente. O día 5 de 8 de 2015, o equipo redactor presentou no Concello a proposta final do plan, que foi remitida, xunto co resto dos documentos necesarios, ao órgano ambiental competente o día 16 de 9 de 2015. O día 30 de 11 de 2015 recibiuse a declaración ambiental estratégica emitida polo órgano ambiental competente. Este informe de Secretaría Municipal, que foi disposto no artigo 25.5 da Lei 9/2012 de decembro de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia, e os artigos 22.2c e 47.2l da Lei 7/1985 do 2 de abril de base do ensino local, propón o Pleno da Corporación a adoptar os seguintes acordos. Primeiro, que se desestimen as alegacións presentadas en relación co expediente de aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal por os motivos expresados nos informes dos servizos técnicos municipais e do equipo redactor, os cales constan no expediente. Segundo, que se estimen as alegacións presentadas polos interesados en relación co expediente de aprobación do Plan Xeral por os motivos expresados nos informes dos servizos técnicos municipais e do equipo redactor do plan, os cales constan no expediente. En consecuencia, introducirán no expediente as modificacións indicadas nesos informes. Terceiro, que se aprobe provisionalmente o Plan Xeral de Ordenación Urbana coas modificacións resultantes das alegacións formuladas e os informes sectoriais emitidos. E cuarto, un aviso licenciado que se traslada ao expediente do Plan Xeral de Ordenación Municipal a Consellería competente en materia de urbanismo e ordenación do territorio co fin de que resolva sobre a aprobación definitiva. Privada de 15 de marzo de 2016. Moi ben. Esta é a proposta da alcaldía e, por lo tanto, tendo que corresponde abrir un turno de debate para a mesma. Por lo tanto, como vimos facendo habitualmente nesta sesión plenario, pues empezamos neste caso por Manuel de Compromiso por Galicia. Cando queira, Manuel, moitas gracias. Vale, boas tardes. Pois, bueno, Compromiso por Galicia estuve en contacto cos técnicos municipais, ao igual que os outros grupos da oposición, co equipo redactor. A pesar de levar pouco tempo na corporación, bueno, pois creo que vimos a fondo o plan xeral. En definitiva, valoramos tamén que se haxan aceptado máis do 90% das alegacións que se presentaron no seu momento en tempo e en plazo. Evidentemente nunca se dá contentado a todo o mundo, ainda que a intención é boa. De feito, ainda fixemos algunhas alegacións para que se pudera, non alegacións, sino se poderan facer algunhas modificacións puntuais, pero, bueno, tanto os informes que maneja o equipo redactor da Xunta de Galicia, da Lei do Solo actual, como os técnicos municipais, pois algúns non chegaron ao fin. Pero, bueno, en definitiva,
unha vez mirado o plan exhaustivamente, creemos desde este grupo, e eu personalmente, que son conocedor do meu municipio, que en xeral é bo para todos os vecinos e veciñas de Ribadavia. Refleja un desarrollo sostible durante un plazo considerable de anos para que a nosa vila sea máis atractiva, se poida edificar cas normas que permite a Lei do Solo da Xunta de Galicia. Hai un estudio económico tamén por parte do equipo redactor, no que reflexa que este plan xeral pois axudará tamén a incrementar nun plazo de 20 anos tanto a estabilidade poblacional como ao mesmo tempo pode axudar a que se desinflen as listas do paro. Hai un estudio económico feito onde, bueno, de aquí ao plazo do ano 2030, que é o estudio económico que reflexa o plan, pois, bueno, se pode incrementar a taxa de poboación activa nunhas 500 personas. Os servicios dotacionais tamén son moi importantes para o desarrollo do noso municipio. Creo que veñen reflexados basicamente todos, o sea, os máis importantes a este medio plazo de 20-25 anos, como é a rehabilitación do Castelo de Ribadavia, o novo cementerio municipal en Francelos, a rehabilitación do novo auditorio frente ao Castelo, un polígono deportivo que sin este plan tampouco se podría facer na rúa do Carballín Baixa do Sestao, a creación dun novo centro da terceira idade, a rehabilitación e acondicionamento do Museo do Viño, o novo centro de saúde de Ribadavia. Tamén en relación cas comunicacións, ven unha nova ponte sobre o río Avia, desde o Consello. Tamén o enlace da A52 co polígono industrial, que esperamos que isto tamén axude ao seu desarrollo e a súa consolidación. Tamén ven, en definitiva, programado todas as cuestións da rede de abastecemento de agua, como a nova tratación do Miño en conexión ca Etada Franqueirán, a extensión da rede municipal de abastecemento de augas Posende, Sanín, extensión do colector xeral de alcantarillado de bombeos de Sampaio e Valdepeira de Sanín, o colector xeral de alcantarillado municipal de Presigueiro a Edar de Francelos, a extensión da rede separativa de pluviais en varios núcleos. Bueno, en definitiva, creo que o plan toca todos os puntos fundamentales para o desarrollo do noso municipio. Entendemos entonces que por responsabilidade desde este grupo pois o noso voto vai ser favorable a que se aprobe o plan xeral. Entendemos que nunca se contenta todo o mundo, fago fincapé no mismo, pero bueno, creo que evidentemente as normas son as normas e están para cumplilas, non? A lei permite o que permite, e dentro do que nos permite a lei eu creo que este plan pois é adecuado para o desarrollo, en definitiva, do municipio, e que nos precedan nestes avatares no futuro pois que sepan que, bueno, que actuamos desde responsabilidade e que poden encontrar un municipio en pleno desarrollo e en plena armonía. Entonces o voto de Compromiso por Galicia vai a ser sí o plan xeral. Moitas gracias. Gracias, Manuel, de Compromiso por Galicia. Ahora, agenda de Brais, prohibido. Gracias. Antes de intervir, quería consultar unha dúbida con a alcaldía e con o secretario aquí presente en relación á proposta de enmenda que se ven registrando tanto hoxe como as alegacións que o grupo de Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego e Partido Popular de Ribadavia registraron tanto desde marzo como hoxe mesmo como proposta de enmenda á proposta da alcaldía. Cando se vai a debatir, se se debate despois desta, si... Non teño inconveniente que as debatas ahora, evidentemente podenos debatir. Ben, e a súa votación? A
sobre votación, si as queres incorporar como enmenda, pois votarase primeiro a emenda e despois aquí non se trae esa emenda. O que se trae é unha resolución de unha proposta de alcaldía que non ten nada que ver con esas alegacións. Se as queres incorporar será outra cousa diferente. E terase que, evidentemente, entender o procedimento será votar a ausencia desas alegacións e votar a emenda. Son cousas distintas, evidentemente. Perfecto, gracias. Era justamente esa a dúbida. Ben, gracias. Quizáis comezando por aquí, antes gustaríame facer un breve cronograma, porque estamos no ano 2016, en marzo, e todo este proceso iniciouse xa fai máis de 10 anos. A súa aprobación inicial foi fai 8 anos, creo recordar o 30 de outubro de 2008, e agora mesmo estamos en marzo de 2016. Digo isto para recalcar que todas estas urxencias que agora temos en riba da mesa, quero recordar que os grupos da oposición, e polo menos, e sobre todo, do que eu podo falar, que é Ribeiro en Común, sempre se manifestou, tanto en campaña como agora mesmo, antes coas achegas que os veciños nos foron facendo, favorable á aprobación, ou polo menos de que Ribadavia se dotara dun plan xeral de ordenación municipal. Isto o primeiro. Nos entendemos, ademais, que xa se levan perdido 10 anos irrecuperables, 10 anos, ademais, nos que a sucesiva corporación, o actual alcalde, por certo, en Xunta de Goberno de 2003, presente nesta xestión, polo tanto, e 10 anos que xa non son recuperables. Nos, a pesar de todo, o noso grupo, puxemos todo o que estaba a noso dispor para que Ribadavia teña o seu plan xeral. Nos sempre dicimos que non é o noso plan xeral, ni moito menos, non é o noso plan xeral porque nos non faríamos non o deseñaríamos tal e como está. Entendemos que ese vacío legal, esa inseguridade xurídica que agora mesmo ten Ribadavia, de alguna maneira é máis positivo que si se reforce con un plan xeral. Eso non o poñemos en dúbida. Dubidamos que moitas das zonas dotacionais que se mencionan no plan xeral sexan levadas adiante. Desexamos que sí, e o noso grupo poñerá todo empeño en que así sexa, pero a nosa pequena experiencia lévanos a que o goberno actual non é capaz de traer unha soa dotación, unha soa colaboración de ninguna administración superior a este concello. Sempre escudándose en que a culpa dos demais. Os 10 anos perdidos tamén a culpa se cae de patrimonio, se cae dun informe que falla, se cae, non se sabe ben de quen, pero por uns ou por outros Ribadavia estivo 10 anos cun proceso aberto de pexón e a día de hoxe ainda sin pexón. Eso por un lado. Por outro lado, cando nos entramos na corporación en xuño do 2015, o primeiro que fixemos na primeira xunta de goberno foi pedir información, toda a información que houbera sobre este plan xeral. Insisto, coa salvidade e recoñecendo que o plan xeral para Ribadavia era necesario. En setembro solicitamos de novo información sobre o plan xeral. E cando digo sobre o plan xeral non me refiro á aprobación inicial nin á redacción inicial. Refírome tanto ás alegacións feitas por moitos veciños, por certo, a diferencia do que di a prensa, ningunha delas contestada, e isto en setembro. Ben, resulta que finais de decembro, principios do ano, en xaneiro, enterámonos pola chegada da resolución de medio ambiente de que o informe de medio ambiente, ben favorable, pero hai que introducir certas modificacións. E aquí é cando, por fin, os grupos da oposición podemos ter acceso a estas alegacións. Co tempo enterámonos que é en 5 de agosto, cando as alegacións e a resposta a proposta da empresa redactora chega a este concello. Insisto, pedímolo en xuño, pedímolo en setembro, e o 5 de agosto estaba a proposta
e da empresa redactora. Non é ata xaneiro cando os grupos da oposición temos as alegacións e a proposta de redacción da empresa redactora sobre a mesa. Ata xaneiro, recordo. Propónsenos os grupos da oposición que coa nova, isto estamos en febreiro, coa nova entrada en vigor e, polo tanto, cambio da lei do solo, se axilice os trámites do PEXON para entrar, de alguna maneira, antes da entrada en vigor deste plan xeral e aprobar o PEXON, perdón, antes da entrada en vigor desta lei do solo, para favorecer a aprobación do PEXON e non ter outra vez nin que perder 10 anos nin que perder 10 meses, facelo o antes posible. Insisto, estes grupos da oposición e polo menos Ribeiro en Común tira de responsabilidade institucional, tira de generosidade, tira de diálogo e, por suposto, tiramos de diálogo e, por suposto, accedemos a que se aprobe o plan xeral, pero só poñemos, e isto é importante recalcalo, unha condición, que é que as alegacións que fixeron centos de veciños deste concello teñan, cando menos, a posibilidade dos veciños alegantes de acceder ao seu contido e á súa resposta. A día de hoxe, quero recordar, desde 2009, a maioría delas son de xaneiro de 2009 ata marzo de 2016, ningún veciño coñecía a resposta destas alegacións. Si as hai, é gracias aos grupos da oposición. Isto tamén me gusta recordalo e creo que é xusto recordalo. Insisto, os grupos da oposición piden que se abran as alegacións e todas aquelas que se asusten á norma se teñan en conta. E aquí cando empeza o proceso ou a fase de diálogo entre os grupos da oposición e o equipo de goberno, fundamentalmente o alcalde. Aquí é onde se consigue en pouco menos de dúas semanas que o que para un plan xeral pode ser miúdo, pode ser insignificante, pero para a vida dunha persoa pode ser toda a súa vida, pode ser a propiedade que lle deixaron os seus pais, ou pode ser a propiedade que lle vai deixar aos seus fillos, nin máis nin menos. Estamos falando de algo moi serio para os intereses dos veciños, non estamos falando dun plan xeral que se diseña desde Santiago e que non sea alleo. Estamos falando de xente, de vidas. Nese sentido, a oposición fai un exercicio enorme de chegar posicións con veciños, entre grupos, co alcalde, e resulta que pequenas modificacións, resulta que ahora sí se poden facer. E así é que, afortunadamente, é cuestión de agradecer, hai incluso erros que se corrixen, hai incluso propiedades que quedaban sin valor ningún que se corrixen, hai pequenas casas que estaban en áreas de reparto e que se quitan. Ben, esta vocación de diálogo, esta vocación de achegamento, hai que recoñecer que en cuestións determinadas se fixo e foi sempre por iniciativa da oposición. En 10 anos non se fixo nunca. Isto a min é o que máis me sorprende de todo isto. Nunca se fixo. Nin tan siquiera desde por parte do goberno se quiso contestar as alegacións, nin telas en conta. Foi a oposición constantemente. Isto tamén o quería decir. Dito isto, o 10 de marzo, o grupo Ribeiro en Común, Partido Popular e BNG, Bloque Nacionalista Galego de Ribadavia, introducimos, froito da reclamación de veciñanza, non inventada por ningún de nós, sino reclamación, a maioría delas registrada no seu día en xaneiro do 2009 e que non tiñan nin contestación e se iban quedar no caixón mortos de risa facendo caso omiso e polo tanto caducando esa alegación, é cando registramos unha serie de propostas para que estas alegacións sexan tidas en conta tanto polo equipo redactor como polos técnicos municipais, polo goberno e todos os grupos restantes. Relativo a ese escrito, onte hubo unha xuntanza de portavoces, na que os técnicos informan e aconsellan tanto a arquitecta municipal como a empresa redactora que estas alegacións que nos introducimos e registramos
e resulta que dicen que non se poden estimar. Que non se poden estimar porque dicen que, por tanto, a resposta é, por tanto, non se pode estimar a solicitude que nos facemos. Quero recalcar que estes informes son importantes, son informes técnicos, son informes que se chaman preceptivos, pero non son informes vinculantes. Agora ben, o noso grupo entende que estas alegacións pode ser que teñan resquicios normativos, pero o que sí xa ficou claro é que sí o Pleno ten capacidade para modificar a valoración e a calificación do solo. Nestes meses de traballo, ademais, nestas semanas, mellor dito, en consenso xa houve modificacións de solo e non houve ningún problema. Poño, por exemplo, o exemplo que fixemos no barrio da Cabrita, onde pasa de rústico a urbanizable. É un exemplo de cando hai vontade, pódese conseguir. Nese sentido, gustaríame, xa que estes informes non son preceptivos, estes informes non entran a valorar, fago fincapé no informe do secretario que nos chegou aos grupos hoxe mesmo, un informe non vinculante, preceptivo, volvo a decir, no que mencionando o artigo 85.8 da Louga, menciona literalmente que no caso de que pretendan introducirse no momento da aprobación provisional polo Pleno Municipal, é o actual Pleno no que estamos, modificacións que signifiquen un cambio sustancial do documento inicialmente aprobado, pola adopción de novos criterios respecto á clasificación e calificación do solo ou en relación coa estrutura xeral e orgánica do territorio, abrirase un novo trámite de información pública. Dito doutra maneira, o que nos están dicindo é que se estas alegacións van adiante, as registradas polo noso grupo, existen posibilidades de que non se vote o plan xeral. Dígame se me equivoco, porque mellor estou me equivocando, me gustaría equivocarme de feito. Entón, se iso é así, desde logo, o noso grupo non vai arriscar todo o que é un plan xeral por unhas cuantas modificacións que, volvo a decir, para un plan xeral non son nada, pero para a vida dunha persoa son toda a súa vida. Gustaríame que esa dúbida se me respondera cando sexa oportuno, porque vai a significar a orientación do noso voto. E digo, facendo unha última apreciación deste informe, tanto do informe da arquitecta municipal como do secretario, en ningún dos dous se pronuncia sobre a interpretación deste artigo 85.8 da Louga. É dicir, non hai ningún técnico municipal que diga que as modificacións propostas polos tres grupos significa un cambio sustancial do documento inicialmente aprobado no PSOE. Eu non o vi por ningún lado. Por lo tanto, pregunto, é unha dúbida que me gustaría responder antes de que o meu grupo se pronuncie sobre a orientación do seu voto. Nada máis por ahora, gracias. Moitas gracias. Venega. Gracias. Se estamos hoxe aquí, desgraciadamente non é por unha iniciativa que se leve polo goberno, senón porque a empresa así o desexou. Estamos hoxe debatendo un peixón porque lle entrou a presa a empresa e porque se aproba unha lei do solo no Parlamento galego. A nós non nos move nin a empresa nin a lei do solo. Se estamos hoxe aquí, se queremos que isto avance, é porque xa fixemos no seu día e porque levamos demostrando 10 anos dentro do meu grupo a necesidade e o apoio a que o peixón vaya adiante. Así o fixemos na aprobación inicial, pero non foi unha aposta, un voto a favor en branco. Xa daquela altura, e podémoslo consultar na acta do seu momento, decíamos que o peixón tiña determinadas eivas que esperábamos que se corrixiran ao longo da súa tramitación e antes da súa aprobación provisional. Eivas unhas susanadas e eivas outras que fican no informe actual. Dito isto, pasamos por un calvario de
demandas de defensa dos intereses dos veciños, que o único que nos move, non nos move o Concello, móvenos a xente que habita o Concello, que é unha cuestión moi diferente. A min a que me preocupa é os habitantes que temos a día de hoxe e non o futurible Concello que pode estar por chegar e que non chega. Estamos ante un informe feito no ano 2006, aprobado inicialmente no ano 2008, ao comezo da crise financiera que nadie tiña pensado que fora a pasar. Un informe con aras de grandeza, con unhas previsións que mismamente o último informe que chega, que é o informe medioambiental, di que esas previsións non se van cumplir na vida. 1914 empregados, 2032 habitantes máis, unha subida do 40% en emprego e en habitantes, cando a realidade de hoxe é que temos 1.161 vivendas baleiras no 2015 e estamos nun decrecemento poblacional do 6% continuado. Esa é a realidade. E este plan xeral non só ten que aprobarse o plan xeral porque é unha necesidade, sino que ten que vir con políticas que desenvolvan o plan xeral. É dicir, de que nos vale ter un plan xeral aprobado se non hai unhas políticas, unha inercia do propio goberno municipal que leve ao fomento do emprego e ao fomento de que incremente o número de censados. Esa é a realidade, porque as cousas non son técnicas, as cousas son políticas, o debate é político e aquí hai unha necesidade de empezar a pensar nos veciños e non no Concello como división administrativa e empezar a pensar na xente que hoxe habita Ribadavia e non na xente que pode ou non vir a vivir aquí. E con isto, e creo que despois do repaso que fixo Brais pola historia do debate do Pexón, remato. Moitas gracias, BNG, Partido Popular, Mesa. Vamos a ver, evidentemente, xa se ten feito nas intervencións anteriores un repaso bastante pormenorizado do que leva sido todo este procedimento de aprobación do plan xeral de ordenación municipal do Concello de Ribadavia. Plan que, como se dicía antes, se aprobou inicialmente no ano 2008, que a día de hoxe, pois 8 anos despois, continuamos sin ter aprobado. Evidentemente, eso non sería o principal problema se non estuvésemos tamén ante un documento que, dende logo, para nós e a nosa perspectiva, xa si o fixemos saber no seu día o grupo, os concelleiros naquel momento do Grupo Popular que manifestaron unha posición contraria á aprobación inicial do plan, porque entendemos que é un plan que, dende logo, presenta moitas eivas, e non só eivas, sino que incluso, como sinalaba ahora Xacobe, se fundamenta en moitos casos en previsións totalmente afastadas da realidade, previsións que xa eran afastadas no ano 2008 e que a realidade, que ten a costume de ser caprichosa, pois fai que hoxe no ano 2016 sexan aínda máis se cabe afastadas da realidade. Podemos poñer unha serie de datos do documento, que é curioso tamén pensar que despois de tanto tempo, despois de 8 anos, cando se trae por parte do equipo redactor, da empresa redactora, o documento para aprobación provisional, non se teña prestado ningún mínimo de atención nese propio documento, cando estamos a falar dunha empresa que evidentemente recibe pingües beneficios do feito de que se aprobe este plan xeral, non se teña nin preocupado en revisar esas previsións, porque vamos a poñer un exemplo concreto na memoria xustificativa, concretamente no informe económico financeiro, se fala un pronóstico de crecemento do que sería a estrutura productiva e o número de poboación activa en Ribadavia, no Concello de Ribadavia. A verdade é que é curioso, se nos presenta un panorama que a 2001 eran datos reais, evidentemente, un total de afiliados de 1935 a Seguridade Social. No ano 2011 se facía xa unha previsión, poñámonos en 2008, que é cando se aproba inicialmente, se fai unha previsión cara ao ano 2011 de que a poboación activa de Ribadavia, os afiliados a Seguridade Social, nese momento serán 2097, cando, como dicía antes, a realidade, que é moi caprichosa, sinala que no 2011 o número de afiliados a Seguridade Social non é 2097, sino que son 1742, é dicir, incluso inferior ao dato real de afiliados do ano 1991. E así continúa con un pronóstico alcista ano tras ano
ata chegar, digamos, no momento de desarrollo pleno do PSON, dicíndonos que serían 2.564 afiliados á Seguridade Social. Incluso no ano, digamos, o que é o ano siguiente, este ano, 2017, que é unha das previsións que ven no cuadro que presenta a empresa, se nos fala de que no Concello de Ribadavia en ese momento, según o diagnóstico que fai esta empresa de crecemento de poboación activa, tería un total de afiliados á Seguridade Social de 2.273 e curiosamente vemos que o peche, que é o último dato que temos, peche de ano 2015, non só non é de 2.273, sino que é de 1.626, incluso inferior ao dato do ano 2011. É dicir, mentre aquí se marca unha previsión para elaborar un documento de alza permanente en afiliados á Seguridade Social en poboación activa en Ribadavia, para a partir de aí diseñar suelo industrial e demais, pois resulta que a realidade é radicalmente oposta. A realidade é unha realidade de crecemento permanente, é unha realidade que para nada se axusta ao que nos marcan os pronósticos deste plan. Por eso digo que a verdade resulta curioso, sobre todo que cando estamos no ano 2016, que nin tan siquiera se tomase a molestia empresa de correxir esas prediccións tomando os datos reais, e o poderían facer perfectamente os datos reais que temos hoxe, e nin tan siquiera se molestou en eso. Pero bueno, cando falamos de molestias ou non molestias que se tome empresa no documento, a verdade é que aunque lle gusta a lectura, pois moitas veces sempre se prefira a literatura, estas cousas, pero bueno, evidentemente por responsabilidade ou ter diante un reto da magnitude de aprobar un plan xeral, pois o mínimo que se debe facer é ler o plan. Evidentemente estamos falando de máis de 1.000 follas, fundamentalmente técnicas, pero nas que nos podemos atopar cousas tan curiosas, como que, ademais, tendo presente o que se fai en referencia a outras administracións, de que se fala que hai documentos de corta e pega, a verdade é que é curiosísimo que a páxina 116 do tomo primeiro da memoria justificativa do Plan Xeral de Ribadavia diga textualmente: polo tanto, as proxeccións de emprego simplemente evolutivas no Concello de Porto do Son para os próximos anos serían as seguintes. É dicir, ni tan siquiera aquí se fixe un copia-pega e resulta que estamos traballando con datos do Concello de Porto do Son. Páxina 116 da memoria do tomo primeiro da memoria justificativa que presenta esta empresa. Dende logo, rigor ningún. Lamentablemente nos creemos que Ribadavia se merece moita máis seriedade, moito máis rigor, e unha empresa que ademais está traballando para obter un beneficio lexítimo, dende logo, da redacción dun plan, se lle debería exixir un mínimo de cumprimento de unhas normas, unhas cuestións casi básicas, non? Isto, xa digo, son aspectos plenamente formais que evidentemente influen no que é a redacción do plan, porque estamos a falar de previsións que ao final son as que de algún xeito motivan a calificación de determinadas parcelas de suelo. Pero por outra banda, entrando xa en aspectos máis técnicos, digamos, do que é o propio plan xeral, nos, cando, como ben se mencionaba antes, presentouse un documento conxunto cos grupos do BNG Ribeiro en Común no que se planteaban unha serie de modificacións. Entre elas, nomeadamente, quero lembrar a petición da supresión de determinadas áreas de reparto. Nos entendíamos que o plan xeral, tal e como está elaborado, no documento de aprobación inicial formulaba un total, creo recordar que eran 363.000 metros cuadrados de área de reparto. Posteriormente, neste documento de aprobación provisional, se reducen a 220.000 metros cuadrados, o que son as áreas de reparto, pero nos entendíamos que había moitas áreas de reparto, ademais que, observando os planos, se ve claramente que era un suelo que se califica como suelo urbano non consolidado, porque se dice non cumple cos preceptos da LOUGA, concretamente artículos 11 e 12, e nos entendemos que ese suelo sí cumple con eses preceptos da LOUGA, por lo tanto, se ten que calificar, ou se debería calificar, eso é o que suxeríamos nas modificacións, como suelo urbano consolidado. Ademais, hai unha cuestión que para nós tamén é significativa. Informe económico-financeiro do informe de sustentabilidade do documento presentado pola empresa para aprobación provisional. Páxina 28, cando se fala precisamente do tratamento que se lle dá ao solo urbano non consolidado. Evidentemente, cando decimos que o solo urbano non consolidado se vai articular a través de áreas de reparto, creo
que máis ou menos coñecemos polo que puidemos ler, escoitar e preguntar, que o funcionamento dun área de reparto implica precisamente o acordo entre as partes implicadas, os propietarios dese suelo, para o desarrollo desa área segundo unhas normas determinadas. É curioso que cando o procedimento para elaborar un área de reparto nos entendemos, a lo menos, que debería ser ter conciencia primeiro da disponibilidade dos propietarios a participar nesa área de reparto e despois calificar o suelo como tal, aquí o procedimento que se empregou foi justamente o contrario. Poñemos as áreas de reparto e posteriormente, xa se os veciños e veciñas se arreglan, pois alá eles. De feito, como dicía antes, páxina 28 do informe de sustentabilidade, cando se fala do desenrolo do suelo urbano consolidado, nos di textualmente: non existen aínda acordos entre o Concello de Ribadavia e os propietarios de ámbitos ou áreas de reparto para proceder ao seu desenvolvemento. Pero é intención do Concello iniciar axiña as conversas para cadar algún tipo de acordo en 3 delas para executar actuacións consideradas prioritarias. Estamos falando de 3 áreas de reparto nas que se van a levar a cabo actuacións dotacionais, que son concretamente a R17, a R11 e me parece que era a R5 creo que era, pero bueno, ahora non lembro con seguridade. Curiosamente, nestas 3 áreas que se van a levar a cabo dotacións, aí parece que hai unha intención do Concello de iniciar contactos cos propietarios para que se desenvolvan estas áreas de reparto, pero naquelas que non vai ningún plan dotacional, sino que son simplemente afectacións de tipo individual aos veciños, é dicir, que o Concello realmente non ten ningún interés nelas, pois evidentemente nin se falou cos veciños se estaban de acordo coa figura de calificación, nin se ten pensado facelo, tal como sinala o propio documento de aprobación provisional. Dende logo nos parecenos que iso é comenzar a casa polo teito, é dicir, facer o procedimento justamente ao revés. Xa digo, que nos entendemos por razonable sería precisamente o trazar un área de reparto cando teñen que estar implicados todos os propietarios para o seu desenvolvemento, sería testar inicialmente a disponibilidade deses propietarios a participar no desenvolvemento dun área de reparto, porque senón, que nos vamos a topar? Pois nos vamos a topar cun suelo que quedará definitivamente inutilizado, porque ao non haber, todos sabemos cales son as normas de desenrolo dun área de reparto, volvemos ao documento de aprobación provisional, concretamente páxina 216 da normativa do documento de aprobación provisional, donde se nos di que, referente ás áreas de reparto, os propietarios dos terreos das áreas de reparto afectadas asinarán por escrito a súa conformidade ao respecto. Existe esta asinatura de conformidade ao respecto das áreas de reparto? Non. Dende logo, para nós, isto non é proceder dun xeito correcto. Evidentemente, ahora, se califica ese suelo como área de reparto e se lle dice aos veciños: aquí tedes, a única forma de poder desarrollar este suelo é tal como vos marcamos, según as normas dun área de reparto, e se non vos poñedes de acordo, pois aí vos quedo o suelo. Esa foi a posición do Concello ante isto. Nós, os grupos da oposición e o Grupo Popular, intentamos correxir isto, que para nós era un defecto que tiña o plan, e sobre todo, non porque digamos nós, sino porque ao final, cando se fala cos veciños afectados destas áreas de reparto, son eles os que che din que non están conformes con esa calificación, porque ao final, en primeiro, parece unha calificación absolutamente arbitraria, no caso concreto das modificacións que plantexamos para eliminar esas áreas de reparto. Parece absolutamente arbitraria porque no mismo entorno, na mesma, non sei cal sería o término técnico adecuado, pero no entorno da mesma área de reparto podemos observar como ata un límite se considera área de reparto, inmediatamente ao lado se considera suelo urbano consolidado, e o que se dice na resposta a estas modificacións é que non se conta cos servicios básicos para que sea suelo urbano consolidado, e sin embargo todo lado que conta exactamente coas mesmas vías de acceso, cos mesmos servicios municipais, si se pode considerar suelo urbano consolidado. A nos eso parecíanos unha decisión absolutamente arbitraria. E por eso, para correxir esta arbitrariedade, se presentaron esta proposta de modificacións. Evidentemente, cando vemos as respostas ás propostas de modificacións, nos encontramos tamén cuestións que, dende logo, son cando menos curiosas. Por exemplo, caso concreto dunha área de reparto, por citar un exemplo, área de reparto C1, situada en San Cristóbal.
Se nos di na resposta ás alegacións ou ás modificacións presentadas que esta área de reparto está calificada inicialmente nas normas subsidiarias como solo rústico, que se pretendeu introducir como urbanizable no seu momento, e que a COTOP puso unha serie de problemas esa calificación e, por lo tanto, queda como solo urbano non consolidado. Ben, vemos que, observando o informe da COTOP, que tamén axuntado a este documento, pois vemos como son en efecto, como se eliminaron parte desa área de reparto si se modificou, e, sin embargo, aquí a COTOP non dice que non se poida modificar toda, ni moito menos, simplemente dice que se modifica o que se pediu por parte do Concello, que se integra a C2 na C1. E nós o que pedíamos ahora era que se suprimise esa área C1. Dende logo, previamente, se modificou e conta co informe favorable da COTOP que ven adxunto a este documento que se nos presenta para aprobación provisional. En definitiva, a nós parécenos que o mínimo que debe facer un goberno, en este caso tamén un pleno municipal ou unha corporación, é atender as demandas dos veciños. Cando os veciños presentan demandas a través dos grupos da oposición, nós queremos que deben atenderse. En ese sentido, xa digo, nós entendíamos que son demandas xustas, demandas, ademais, axustadas a dereito, porque senón haberá que explicar tamén a arbitrariedade de que as outras zonas que si están ao redor destas áreas calificadas como urbano consolidado, si o sean, e a diferencia existente entre as unas e as outras, haberá que explicarlo, cousa que non se fai, pero bueno, inicialmente nos, dende logo, o que podemos observar é que é un documento que creo que, como acabo de relatar, primeiro, as previsións feitas xa non se axustan para nada ao que a realidade de Ribadavia do ano 2016. Segundo, atopámonos con erros e con copias pegas, como gusta moito decir, de documentos de outros concellos que se traen para o Concello de Ribadavia, como se aquí, pois, estes non van nin a ler o documento, valelle calquera cousa, poñémoslle isto e pa diante, aproben e isto. E despois, en terceiro lugar, o que nós non podemos, baixo ningún concepto, pois defender é que non se respete a vontade veciñal. E a vontade veciñal que nos manifestábamos a través dunhas alegacións ou dunhas propostas de modificación, entendemos que debería ser respetada e por eso se presentou. Entón, a verdade é que nos plantexa moitísimas dúbidas o que é o documento do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Evidentemente, nos quedamos tamén á espera do que sinalaba o voceiro de Ribeiro en Común, de cal é a postura respecto a estas propostas de modificación do documento e cal é tamén o procedimento, evidentemente, que se ten que seguir coa inclusión destas propostas de modificación para saber cal ten que ser a nosa posición frente a este debate. Moi ben, moitas gracias. Fabián? Ben, antes de empezar a minha intervención, vou fazer unha pregunta que seguramente non a sabe ahora, pero me gustaría que para a Comisión Matruxer. Usted, como parlamentario, ten acceso a ela e seguro que vai saber contestar. Quero que, se pode ser posible, que me traia para as comisións o porcentaxe de alegacións co que levan feito os restos de Concellos de Galicia, cales son as estimacións desas alegacións que levan feito os plans xerales e cantas levan recollido. É dicir, este plan xeral recolle o 90%, como ben dixo Manolo, das alegacións veciñais. Por lo tanto, eu entendo que non sempre se pode chegar ao 100%. Oxalá que se pudera chegar ao 100%, oxalá. Pero eu entendo, e máis non son técnico, e nos temos que guiar os técnicos, e o que nos vamos facer, en cuanto eu estea aquí, eu penso que o meu grupo vai facer, que non vai aprobar ningún tipo de documento, ningún tipo de proxecto contra un informe técnico municipal, ou técnico dunha empresa consultora como pode ser isto. Que se poden corrixir historias, claro que sí, estuveronse facendo. O plan xeral recorreu todos os povos deste concello, todos. Nos locales sociais, na Casa de Cultura, ali estuveron un técnico do plan xeral xunto co concelleiro de urbanismo naquel momento. Ali os veciños tuveron a oportunidade de conocerlo. Se expuxo ali, se pegaron nas paredes os cousos, se pudo acceder a esa toda a documentación. Por lo tanto, non somos técnicos o que hoxe nos sentamos aquí e supoño que ningún dos que está sentado nesta mesa tampouco. O que está claro é que a oportunidade de acceder a él túvose.
oportunidade de presentar alegacións, tamén. E agora, por último, que a mí me pareceu unha medida positiva, que na última fase do plan xeral, que se puderan incluso corrixir erros que pudera ter o plan xeral. Pero erros. Non calificación ou pelotazo. Nós aquí o que non estamos tratando é de meter a nadie, é dicir, se nos facemos unha proposta e os técnicos nos dicen que sí, se os técnicos nos dicen que non vamos facer ninguna proposta neste pleno que non para que despois, o día de mañán, alguén non leva xulgado e ir por prevaricación outras historias que salen de outros plans xerales. Porque as hai, non digo que as hai neste concello, pero noutros concellos hai máis. Porque estamos vendo todos os días na televisión o coraxe non pongas os procetas, así temos as imágenes os que estamos aquí, que non cobramos un duro por culpa dos que pegan os pelotazos a nivel económico e a nivel urbanístico. Por lo tanto, non vamos consentir ningún tipo de clase nese todo. Porque levamos aquí 12 anos e nunca pasamos por esa casa, ni vamos pasar. Así que aquí clases de falsa moral, las justas. E sobre todo neste tema, porque aquí se dicen cousas, non se dicen, insinúanse. Non se dicen, insinúanse cousas moi graves con respecto a esta historia. Que ningún de nós ten metido nada neste documento ni nada. Ou senón, o tempo dará a razón. É que non se confundan conosco, que eu penso que aquí, moitas veces, por ser educados e calar, me parece que se estamos cansados. Por lo tanto, cousas que se insinúan aquí neste pleno con respecto a este plan xeral, penso que están magnificadas. Ningún concelleiro desta corporación ten ningún pelotazo neste plan xeral. Por lo tanto, a intención de intentar sacar para adiante son o que nos dicen os técnicos, ao que é a celeridade da nova lei do solo. Porque senón tendríamos que estar esperando unha serie de anos outra vez. Eu penso que os veciños non están dispostos a esperar unha serie de anos. Porque a unha serie deles non se lle pode contemplar, a mí me fastidia que non se lle pode contemplar a unha serie deles por su segunda cousa. Me fastidia. Sinceramente, eu estou contento que un veciño ven aquí a este concello e se lle resolve un problema. O ben de servicios, o ben urbanístico ou o que sea. Non o que está claro é que o documento que temos encima da mesa borda a ilegalidade. É dicir, as normas por as que estamos residindo con respecto ás normas actuales. Temos a posibilidade de aprobar un documento. Por lo tanto, eu non, como podedes saber, eu non estuve presente nas negociacións, nin quixen estar. É un tema que a mí non me interesa. Por lo tanto, pero vos tuvestes acceso, tanto os técnicos municipais como os técnicos redactores do plan. Todos aqueles inconvintes que lle pudestes alegar, eles penso que foron razonables e os que puderon meter, por os que dicen os meus compañeros, os meter. O que non se pode meter é todo por calzador, entendo eu. Porque aquí hai unha serie de normas e unha serie de leis que non se poden cambiar tipos de suelo, pois o mellor dun plan, é dicir, dun suelo da protección da natureza como urbano. Non permite a normativa nin a lei, e non son urbanistas, pero por o que contan os compañeros e por o que dicen os técnicos municipais. Por lo tanto, todos os veciños que viñeron aquí e todos os veciños que presentaron a alegación durante este tempo, todo o que se pudo facer por parte das corporacións se fixo, se expuxeron os técnicos redactores. Este plan foi a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia dixo, isto sí, isto non, e isto, pois mirade como se pode arreglar. O que está claro é que nós non vamos meter ningún tipo de suelo que non estea contemplado. Se hai un veciño que estea acá, se corrixiron todo o problema da Rúa Ribeiro, que inicialmente, cando se aprobou, non se iba a aprobar, se corrixiron unha serie de superficies. Nós o que non estamos dispostos é a mirar detalle por detalle. Se ven aquí os veciños e nos dicen eles, mira, que a mí afecta mejor tamén ao que é a finca e quero construir a podemos corregir. Señores, podes fazer iso fastidio? Sí. Pequenos tramos ou trazos dentro do plan xeral. O que non vamos cambiar é tipologías de suelo porque non estamos capacitados e ao mellor a lei tampouco o permite. Por lo tanto, eu penso que este plan xeral, como ben dixeche Steve Bryce, leva tempo de abondo traballándose nel, a verdade é que sí. Eu tamén entendo que pudo haber máis tempo, ao mellor, agora nesta fase final, pero bueno, os tempos márcanos o que nos lo marcan, está claro, e eu entendo que máis vale traballar con este documento que beneficia o 90% das alegacións que aquí se presentaron e non estar traballando con as normas subsidiarias que teñen demasiados problemas. E ti sabes perfectamente porque pese aquí, para as coas técnicas, que moitas veces se queren facer cousas e non se poden facer. O que quero deixar de manifesto é que nós, en todo momento, se estuvo traballando a prol dos
veciños, porque parece aquí que nós tenemos un plan xeral en contra dos veciños. E que eu alucino, digo, vamos a ver, eu ao millón tamén quixera que non determinada zona, pero non se permite. Non se permite eso, pois se non se permite, non se permite. Non se pode decir, a lei está para cumplirla, hai unha serie de protocolos, unha serie de procedimentos e unha serie de regladas que se pode facer. Pois, polo tanto, eu entendo que aquelas cousas que non se pode facer, pois eu entendo que non se pode facer. O que está claro é que os informes son vinculantes. Os informes dos técnicos municipales son vinculantes. Eu entendo que sí, polo menos a toda agora forma. Salvo que me perdera algún episodio. Pero o que está claro é que este plan xeral seguramente teña erros. Tamén se non tuvera erros, sería o primeiro, eu penso que do territorio nacional que non os tuvera. Por lo tanto, seguramente que sí. Ahora, todo aquilo que se poida corrixir durante a tramitación ou incluso despois posteriores, seguramente que sí, claro que sí, claro que se podrá corrixir. E a nosa disposición está, porque nós non vivimos noutro planeta, nós vivimos neste planeta, vivimos en Ribadavia, conocemos o problema que hai aquí. Está claro que se soluciona moito, moito, moito do que temos con respecto ás normas subsidiarias do ano 80 e pico. Moito, muchísimo. O que está claro é que se abre un novo espacio no cal a xente que queira desarrollar isto, pois tener a oportunidade de facelo. Está claro que tamén cada administración tamén será fácil, por moitas veces, aplicar cousas como pode ser o novo cementerio. Non falo do ambulatorio porque no seu momento xa fixemos unha modificación puntual sobre o suelo, pero bueno, sigue estando aí. Esa é a excusanza. O que está claro é que o tema é así. E nós, todo o que se pode facer, estamos dispostos a facerlo. Legalmente. Enténdesenos ben. Legalmente estamos dispostos a facerlo. Por lo tanto, o noso compromiso, visto o que é a prioridade da lei do solo, eu entendo pois que se debe aprobar. E con respecto á aportación que fixo Xacobi, vamos a ver, Xacobi, ti non, pero o teu grupo era goberno naquele momento cando se aprobou inicialmente, se levaron os traballos desenvoltos pois polo plan xeral e polo equipo redactor. Naquele momento, pois, o aprobou inicialmente, pois eu entendo que con respecto a aquele documento este melhorouse. Bastante, ademais. Se naquele momento o teu grupo o aprobou, este tiña que salir pois pola porta grande. Porque con respecto a aquela aprobación inicial, este documento mellora aquela aprobación inicial. Eu entendo que, sustancialmente, non sei se bastante ou menos, pero sustancialmente con respecto ao tema de zonas, sí que o mellora. É moito máis aberto, e eu entendo que se corrixiron no seu transcurso, se corrixiron por moitos anos que tiña ese, por acaso, o decía antes, o tema da Rúa Ribeiro, os quintos ou os sextos quedaban fora da ordenación e quedan regulados. Por lo tanto, eu entendo que se a iniciativa naquele momento era aprobar o que era o plan xeral, eu penso que con máis motivo a trayectoria del, pois, eu entendo que se debía, pois, por a vosa parte, aprobar. E nada máis, eu non son técnico para explicar aquí os pormenores do plan xeral, aquí xa estuveron, eu penso que os técnicos falando con todos vos, tuvestes a ocasión de dicirlo, e eu entendo que o plan xeral, pois, oye, non será a panacea, pero a nivel urbanístico, que sempre foi unha gran losa e unha gran pegatina que tuvo este Concello encima, pois eu penso que o mellora en grande rasgos. Non satisfará a todos? Claro que non. Claro que non satisfará a todos, pero o que está claro é que o 90% das alegacións foron contestadas e foron atendidas por parte da ciudadanía, e para mí é un porcentaxe máis elevado. Oxalá que foron 100%, oxalá, pero bueno, nunca chove silencio, por favor, a gusto de todos. Silencio, por favor, respeto aos que falan. Igual que falan de demais, tenemos respeto. Muy ben. Muchas gracias, Javier. Manuel, un segundo turno. Bueno, eu volvo a incidir no mismo. Entendo que o plan xeral é bo para o municipio, entendo que unha vez terminado o período de alegacións que terminou
pois xa no 2008, e que se resolveron o 90% das presentadas, que ainda se abriu recientemente por parte do goberno un turno de suxerencias, por denominarlo de alguna forma, porque o plazo de alegación xa rematara, se atenderon as que eran de xusticia por erros do equipo redactor, dos veciños. Eu levei varias de varios veciños e a maioría delas foron erros puntuales que se puderon corrixir por desconocemento de rúas que aparecían no plan que eran privadas, eles entendían que podían ser viales cando eran fincas privadas. Quero dicir que todo o que permitiu e o que permite a lei e os técnicos que son os expertos na materia pois as aceptaron. Entendo que tanto a Ribeira en Común como a nós, que somos os que acabamos de aterrizar nesta corporación, pois somos os que podíamos ter máis inquedanzas, pero tanto PP como BNG, que levan moitos anos nesta corporación, que veñan agora a última hora, non sei que fixeron ustedes durante os últimos mandatos para facer algo, para estar pendientes do que son. O sea, non, eu estou botando unha mão... Non, perdón. Estou falando do sector de prensa, vale. Quero dicir... Claro, eu quero dicir... Que non faga preguntas nominais, se pode ser. Vais, e non tens que mediar entre eles, estou a dicir que xa estou a mediar, tranquilo. Ojalá que non fagan intervencións entre eles. Quero dicir... Dicas que o pleno, algún día o dirigirás, tranquilo. Quero dicir que eu non entendo, o sea, insisto e repito, e pido respeto ao público tamén, na miña intervención, que vostedes levan un montón de anos na corporación, vostede leva 5 anos dirixindo a oposición, que non fixo ninguna aportación ao plan hasta ahora. O sea, non sei que lle preocupaban tantos vecinos. Eu entendo que non, porque veñen agora a enredar, porque ou temos que aprobalo sí ou sí, porque o aprobamos antes da lei do solo, entendemos, digo, insisto, desde o noso grupo, que en líneas generales está ben, que hai cousas mellorables, evidentemente. Cando asa cousas de justicias, inda que se aprobe inicialmente, o Pesón, por favor, rogaría ao señor alcalde... Sí. Vamos a ver. Por favor, non interrumpa. Aquí hai xente que evidentemente non lle gusta algunhas cousas que están no plan xeral. Eu entendo. Pero tamén podría haber moitísima xente que tamén lle gusta. Por lo tanto, e incluso aí tamén hai xente que hai cousas que lle interesa que se aprobe. Por lo tanto, respetemos o interés común. E respetar o interés común supón que os que estamos aquí representando a todos os ciudadanos é a todos. Por lo tanto, respetemos os turnos de palabra, nos gusten máis ou nos gusten menos, por favor. Vale? Gracias. Insisto, creo que en líneas xerais o plan xeral é bo para o municipio. Insisto, entendo de que a maioría das alegacións que se presentaron no seu momento foron atendidas. Nos entendemos desde o noso grupo que é bo aprobar o plan, que teñamos un plan dunha vez que non tiñamos nada. Isto era unha merenda de negros. Aquí cada un facía o que lle salía dos seus santísimos puntos suspensivos. E o alcalde de turno decía, bueno, tira, se non che denuncian, tira, se non che denuncian, iso non pode ser, seamos serios, señores, seamos serios. Este plan establece unhas normas que en xeral benefician a todos os veciños e as veciñas deste municipio. Eu fixe unha alegación casualmente no meu barrio e desestimouse. Eu non metín o calzador, está aí o señor alcalde aquí por redactor, porque entendo que é bo, e eu sei que hubo injusticias no meu barrio e na miña calle, na calle Rosalía de Castro, que hai edificacións de 5 alturas en 3 alturas, e eu na miña casa o plan só me recolle baixo das alturas, pero bueno, entendo que é de justicia, que non se pode facer. Eu non metín o calzador. Eu trouxen algunha suxestión de outros veciños, que é a calle do señor alcalde. Creo que en general é bo que haxa un plan, creo que o plan é bo, e o que non pretendemos é que agora moita xente queira vir. É dicir, aquí
o interés é beneficiar o 90%, o 100% da población. Entendo que non nos gusta a todos, a mí tampouco me gusta que eu na miña casa non poida facer máis que o que me permite o novo plan, pero bueno, entendo que no futuro será para o cabo. E insisto no mismo, os datos que se manejaron, hai o que mencionaba o portavoz do PP, home, en 1000 folios, si copiaron, Porto son ten 9.000 habitantes, nós temos 5.000 e pico, será algo puntual, non creo que se refira, eso me parecen chorradas, sinceramente. O grosso do plan é que haxa un urbanismo serio e sensato, que estén previstas as dotacións que podemos ter no futuro, para que non haxa trancos, insisto, volvo a repetir, ambulatorio, centro de día, e o novo auditorio do Castelo, un desarrollo sostible, insisto. Entonces, desde o noso grupo, tamén fixemos aportacións de algúns veciños que entendían que se podía facer algunha modificación, pero, insisto, repito que o período de alegacións terminou, ou aqueles erros gráficos ou aquelas suxerencias que permitían e que permite a lei, porque sobre todo temos que basarnos no que permite a actual lei do solo da Xunta de Galicia. Xa sei que non nos gusta a todos o plan, e eu púxeme como exemplo como afectado, pero entendo que o plan beneficia a maioría dos veciños e este grupo, insisto, en que vai apoiar o aprobamento do plan inicial do plan de Serán. Moitas gracias. Gracias, Manuel, por Galicia. Brais, de Menú. Ben, eu fixe unha pregunta antes, unha pregunta para continuar, para como o noso grupo pudera continuar co debate e ir fixando unha posición sobre o que hoxe se vota aquí. Es que digo ao señor secretario que ten a palabra, porque é mellor que expliquen desde o punto de vista técnico, se está. Porque senón pode haber desconfianza por parte dos outros grupos, que se o alcalde dice que non nos decimos. Pero concreta, si, por favor, concreta, cal sería esa alegación en base a que? Ben, si despois da miña intervención se me vai a responder, entón fago a miña intervención. Sí, estou dicindo que sí, que non hai. De acordo. Ben, volvo a decir, este grupo volve a decir que Ribadavia necesita un plan xeral. Este grupo volve a decir que está a favor de que se aprobe o plan xeral. Insisto, está a favor de que se aprobe o plan xeral, a pesar de que non é o noso plan xeral. De ninguna das maneiras é o noso plan xeral, pero entendemos que é mellor este plan xeral que as normas subsidiarias do 86. Eso, creo que, despois de algunhas intervencións, é obrigado recordalo, porque xa o dixen ao principio. Ben, agora recordo. Ademais de que a Ribeiro en Común é favorable a este pexón, tamén dixemos no seu día, no proceso, no inicio deste proceso, e volvo a decir agora mesmo, que estamos a favor do plan xeral, pero tamén das alegacións que se fixeron e que presentamos no seu día, recollendo alegacións que son veciñais, non inventadas por ningún dos tres grupos asinantes. Eso eu creo que é obligado recordalo. Vale? Ben, nese sentido, este grupo, Ribeiro en Común, exixiu, aconsellou, pediu, solicitou ao grupo de goberno, que ademais está en minoría, 5 máis 1 son 6 e a maioría é 7, está, por lo tanto, en minoría, que menos que ese proceso de diálogo co resto de grupos da oposición, que menos que ese proceso de diálogo coas alegacións veciñais que fixeron os veciños, que, volvo a repetir, estánse xogando as súas vidas, non é para especular, non é, na maioría non é para facer negocio, son alegacións xustas, son alegacións de herdanzas propias, de terreos propios que lle queren deixar aos fillos para poder construir, tan simple e llanamente como a iso. Non estamos falando aquí, isto non é nin Sanxenxo,
nin é a primeira liña de costa onde se vai aquí a especular sobre a propiedade. Non estamos a falar disso, non despistemos, non desviemos a atención, por favor. Estamos a falar de alegacións de veciños normais que nos atopamos con eles todos os días na rúa, que os vemos na tienda, que os vemos no colexio, que os vemos en todos os lados deste povo. Non estamos falando de algo que non sea realizable, porque nestes meses, nestas semanas, o meu grupo e o resto de grupos vimos como era fácil cambiar cuestións se había vontade. E nós o que estamos a pedir é que esa vontade de modificar certas cuestións. Sí, certas cuestións. E cando digo proceso de diálogo non significa que se un veciño che pide 5 pisos na Veronza, evidentemente, se é contrario á lei, non os vas a dar. Pero podes iniciar unha negociación e un achegar posicións. E desde este goberno, desde esa alcaldía, non se fixo. Ese é o que o noso grupo está reivindicando e o resto de grupos da oposición. Cando registramos ese escrito, asinado por 3 grupos, era o único que buscábamos, que se recollera esa demanda veciñal de xente honrada, non de delincuentes que queren especular coa súa propiedade. Estamos falando de cousas moi serias. Ben, eso é o único que quero seguir, e insisto, nós non nos vamos a opoñer a que se aprobe o plan xeral, o noso grupo non se vai a opoñer a que se aprobe o plan xeral, pero estas reclamacións veciñais, eu quero saber se os informes pertinentes técnico, xurídico e técnico son vinculantes e, polo tanto, si estamos obrigados a impoñer esa posición que nos recomendan. Eso é o que eu quero seguir, porque senón podo votar en contra ou podo máster. Eso é o que o noso grupo manifesta. E volvo a decir, este pleno está sendo un pleno correcto, a veces hai vehemencia dos intervintes, o público eu creo que está sendo moi correcto, e gustaríame que esas dotes de mediación e de discurso do señor alcalde que antes estivo co público, me gustaría, boteino moito en falta naquel pleno onde había unha moción para o saneamento da Groba Chabolas, onde non interviu e onde o público interrumpiu o pleno. Eu acabei a minha intervención pedindo solicitando o que teño que dir é que estamos en plena mesma, é que xa está ben de que ti non dirixes este pleno, Brais. Ti non eres o alcalde ainda que o quixeras deste pleno. Xa está ben. Por moito que te aplaude. Non vou armar non, estou no uso da miña palabra non o vas a quitar ti. Cando ti vences ese problema, invitei a esas personas a abandonar o pleno. Por lo tanto, non digas cousas que non son certas. Vale? Por lo tanto, non se pode vir aquí primeiro cunha cousa que non ven a conto para ganarse os aplausos de non sei. Vale? Entón, non me digas a min que eu non interviñen, eu interveño sempre. Incluso cando ti terceras. Fíxate ben, como acabas de facer agora. Por lo tanto, si queres que o señor secretario conteste o que estás preguntando, ben. Si queres falar de outro libro, falamos de outro libro. Pero eu creo que é o que preguntaste. Por tanto, que che conteste. Esa está. E non mareas a perdiz, porque non me fixeches insinuacións que a mí me molesta que máis me cabe. Señor secretario, por favor. Voy a intentar ser concreto y polemizar y entrar en debate con el secretario. Vamos a ver. En principio, aquí se trae un punto de orden del día, que es la aprobación provisional del Plan General de Ordenación Municipal. Ese punto de orden del día tiene una propuesta de la alcaldía, que es lo que se trae aquí. Es el documento que conocemos, que conocéis, con algunas modificaciones que se atendieron. Después, en su momento, los 3 grupos municipales presentasteis un escrito solicitando unas alegaciones. Ahora parece ser que lo queréis presentar con enmiendas, porque si vamos a... Es decir, yo no tengo constancia de que habéis presentado un escrito diciendo que eso es una enmienda, porque si vamos a lo que dice, quiero entender que es una enmienda que la podéis hacer también oralmente, no hace falta que la hagáis por escrito, la tendréis que explicar. Porque de acuerdo con lo que establece el reglamento orgánico de la corporación, te dice, enmenda, y a proposta de modificación dun dictamen, non é este caso, porque non estuvo dictaminado pola Comisión Informativa, unha moción proposta que podrá presentarse cualquier concello por escrito desde a iniciación da sesión do pleno, que se vai a debater o asunto.
da enmenda a unha moción que presentou oralmente no curso da sesión plenaria, que tamén se poderá presentar de sector urbano no curso do debate. Bueno, dito isto, se presentades como enmenda, tendedes que expoñer qual é a enmenda, porque o que estades presentando, ou as alegacións que presentaxedes, hai algunhas que están estimadas. Entonces, habría que quitar as que están estimadas e están xa no propio documento, porque non vale sementarse porque xa está correxido. Entonces, deberíais explicar qual é a enmenda, eso por un lado. Dous, en cuanto ao procedimento de votación da enmenda, de acordo con o establecimento do reglamento orgánico da corporación, votase primeiro a enmenda. Se aproba a enmenda incorporase a proposta. Se modificaría o documento, e despois sometes a votación o documento coa enmenda aprobada. É dicir, eso non é levamos facendo sempre o que establece a lei, se sabe isto como o tema. En cuanto ao documento, é dicir, quero facer unha precisión, non estamos falando dun documento calquera, estamos falando da aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal, que é o documento máis importante para mí que ten unha corporación municipal, é dicir, que se aproba unha vez cada 10, 15, 20 anos, non é un presuposto, non é outra cuestión, é máis, a propia lei así o establece. Por qué? Porque establece unha maioría cualificada, é dicir, requiere maioría absoluta, é dicir, requiere 7 votos, non vale con maioría simple. Entón, estamos falando xa, partindo de eso, dun documento importante. Dous, as alegacións que vos presentaxedes foron remitidas ao equipo redactor. O equipo redactor fixo un informe. En ese informe, algunhas se estimaron e outras non se estiman. En base a unha serie de argumentación que está aí, está no expediente. Solicitouse un informe ás técnicas municipais. As técnicas municipais corroboran o 100% o informe do equipo redactor. Evidentemente non é un informe vinculante. Non existen informes vinculantes. Existen informes preceptivos. É un informe preceptivo. É un informe técnico que está aí. Se esa enmenda se incorpora ao documento, modifica sustancialmente o documento. Desde o punto de decir, modifica de tal maneira que hai que modificar todo o documento. Porque estamos falando, xa non entro en cuestións de se hai que expoñerlo público ou non, que evidentemente non entendo que sí, porque hai modificacións sustanciales, de acordo co artículo 25.8 hai que someterlo de novo a exposición público. Pero que o documento non sabemos como vai quedar. Non sabemos se vai cumplir unha serie de estándares, unha serie de normas que establece a propia legislación. Eu, como secretario, evidentemente, poño en duda que eso poda ser legal ou non poda ser legal, porque en este momento non podo pronunciar sobre un documento desa magnitude. Entendes o que che digo? Sí. Entonces, é unha cuestión que xa hemos falado durante moito tempo. Entonces, se queredes someter a emenda, é dicir, é unha cuestión xa de cada un municipal, se quere presentar, se lo somete, e depois a votación responderá cada un da votación que faga. Esa é outra cousa que quero aclarar. Dende logo, o meu grupo non vai votar eso a favor. Por lo tanto, cada un responderá, xa o digo eu porque non o ten que decir o secretario, responderá noutros ámbitos se isto ten outras connotacións que non teñan nada que ver das políticas. Tamén o admito. A todos os que van. Por lo tanto, é así. Dende logo non o vou votar. Vos alá vos. Sí. En relación á explicación técnica do secretario, ao cal lle agradezco, o noso grupo pide que conste en acta, si posible, que o secretario afirmou que se se aproban estas alegacións modifican sustancialmente o documento. Vale, no. Yo no dije que modifica sustancialmente en lo que es el plan, porque hay modificaciones de clasificación de suelo y de calificación de suelo. O documento. El documento lo modifica y yo entiendo que debería someterse a una nueva exposición pública, porque afecta a otras personas, porque estamos hablando de supresiones de espacios verdes que se van a poner en otro sitio, y evidentemente va a modificar y va a alterar lo que es el planeamiento. Entiendo yo. Perfecto. Pero entiendo, estamos hablando de así a primera vista, porque como comprendas esto no es cuestión de decir, no, el informe lo dice, claro. Es decir, esto hay que estudiarlo, hay que analizarlo y no, a ver. Disculpa, eu agradezco a tua intervención e a tua aclaración. Solo pido que conste en acta deste pleno que o secretario dice que se se aproban as alegacións modifica sustancialmente o documento e entendes que sería necesaria unha nova exposición pública. Sí, que podría modificar sustancialmente el documento y en el caso que lo modifique, como dice el artículo 75, debe hacer, pero independientemente de que haya que hacer una exposición pública nueva o no, lo que hay una cuestión clara es que el documento se modifica. Totalmente. El documento se modifica, hay que rehacer un nuevo documento y es un documento totalmente distinto, incluso de acuerdo con los informes técnicos en contra de informes de la COTOC. Es decir, incluso ya no hablo de las cuestiones de las técnicas municipales o tal, que pueden decir una cosa, sino hay informes sectoriales que dicen que se tienen que modificar una serie de cuestiones.
por lo que veo en el informe de las técnicas y por lo que dijeron. Es decir, que yo no soy técnico, yo solo me limito a leer lo que ponen las técnicas. Quiero decir, que no soy técnico, prefiero arquitecto y urbanista. Sí, Brais, vale esa declaración? sí, agradezco yo, señor secretario, la relación. Queres seguir con a tu intervención? No. Remataches. Moi ben. Benegar? Bueno, como xa dixen na miña anterior intervención, o meu grupo leva favorecendo o bo desenvolver do plan nos últimos 10 anos, tanto estando na equipa de goberno como na oposición. Se ben é certo na súa altura, cando decidimos aprobar a aprobación inicial, facíamos fincapé en que había determinados erros, moitos deles foron solventados, outros siguen no mesmo documento. Facíamos a posteriori da aprobación inicial, logo de 17 de xaneiro de 2009, as alegacións do noso grupo que veñen parcialmente aceptadas, co cual non temos por que entrar en que o pexón sería ou non do meu grupo. Temos suficientes capacidades, motivación e argumentario para desestimar ou votar en contra deste plan que se nos presenta. Eso non quere decir que o vayamos a facer. Somos suficientemente responsables na nosa acción política e temos unha lealdade que lle debemos fundamentalmente ao conxunto dos veciños de Ribadavia, que así nos demandan a necesidade de que o pexón este aprobado, pese a que me gustaría que fose de outro xeito como para impedir a súa aprobación. Eu creo que con isto díxeno todo, non? A lealdade aos veciños de Ribadavia, que non ao grupo municipal do goberno, que non temos ningún tipo de lealdade cara a eles, é o que nos decantará posteriormente a nosa orientación de votos. Pese a que nos gustaría que as enmendas realizadas pelos tres grupos da oposición estuveran incorporadas ao documento final. Moi ben, moitas gracias. Algúnas recalco que xa están. Técnico de claro. Partido Popular? Gracias. En primeiro lugar, eu non teño, a verdade, non teño por costumbre exercer labor de fiscalización da oposición, pero xa que antes fomos aludidos directamente, si me gustaría sinalar unha cuestión. Cando se dice que este grupo en 10 anos non fixo nada, o único que se demostra é primeiro que nin tan siquiera se leu o documento informe que se trae a aprobación hoxe, porque senón algo podería se ver as alegacións que se presentaron polo Grupo Popular daquela outros concelleiros no ano 2008. Entón, eu creo que habría que ser un pouquinho máis cautos e ademais decir tamén que non se presentaron modificacións ni nada, que vamos a ver esas alegacións que o Grupo Popular fixo no ano 2009, perdón, en xaneiro de 2009, coñecemos a resposta ao mesmo momento no que coñeceches e a resposta tamén ás alegacións, co cual o marxe de maniobra foi exactamente o mesmo, e creo que se fixo cumplido o traballo por parte deste grupo municipal. Vamos, estou convencido e seguro. Eu comprendo que o mellor a pulsión insatisfeita de ser membro do goberno que leva a exercer ese control, esa fiscalización sobre a oposición, pero sería moito máis productivo a fiscalización por parte da oposición ao goberno. Dito isto, xa digo, non quero entrar máis nesta cuestión. Dito isto, si me gustaría sinalar unha cousa. A verdade é que ás veces a vehemencia nas intervencións nos pode levar a decir cousas que ao mellor non queremos decir ou que se poden malinterpretar. En ese sentido, a min preocupoume cando se falaba de especulación e todo o demais na intervención do voceiro socialista. En primeiro lugar, eu creo que ninguén dos intervintes, dos que interviron de xeito previo, insinuou nin dixo que houvese ningún membro do goberno que estaría máis beneficiado por ninguna modificación de solo, e dende logo que si dixemos todos nas diferentes intervencións foi que a proposta de modificación que se presentaba eran propostas achegadas por os veciños aos grupos municipais, e eu presupoño, creo que todos debemos presupoñer que os veciños que fan estas alegacións ou estas propostas dende logo non teñen ningún afán especulativo nin ningún afán de enriquecerse a conta da modificación do plan, sino que o que pretenden é unha situación que eles entenden de xustiza. Entón eu creo que hai que ter moito cuidado co que se dice, porque dende logo falar de pelotazos urbanísticos e de especulación cando o único que se trae a este pleno
son as demandas dos veciños, eso pode ser, cando menos, malinterpretado. Nese sentido, a verdade que hai que ter presente que, evidentemente, o documento, un plan xeral de ordenación municipal é fundamental para calquera concello, desde logo, eso creo que todos os que estamos aquí os temos claro. Evidentemente tamén, non calquera plan xeral de ordenación municipal é vital para un concello. Ademais, que hai unha cuestión que falaba antes, si, parece ser que fixo moita gracia o tema de Porto do Son, en que se considera unha chorrada. Pode ser unha chorrada. Eu o que pretendía con isto era mostrar de xeito metafórico, si se me permite a expresión, que este plan está elaborado en torno a prediccións falsas. Está elaborado en torno a prediccións de crecemento falsas, en torno a prediccións de desenrolo urbanístico falsas, en torno a prediccións de desenrolo de mercado laboral falsas. Por lo tanto, é un plan falso. O que se elabora con premisas falsas, a súa conclusión é falsa, non se axusta á realidade. É unha cuestión de pura lógica deductiva. Nese sentido, era o que quería plantear cando falaba antes do desenrolo urbanístico, do desenrolo económico, do desenrolo social, e cando de xeito irónico deslizaba o de Porto do Son, que no fondo é unha realidade. Aquí está no documento e se pode revisar, que me sorprende que pasase desapercibido. Neste caso, como dicía antes, se estamos ante un plan que non satisface as expectativas, ou nos entendemos que non satisface expectativas de moitos veciños, precisamente porque está elaborado en torno a postulados falsos, evidentemente nos entendemos que o plan hai que mellorarlo, hai que modificarlo. Hai outra cuestión tamén que nos chama a atención e que se foi mencionando ao longo do debate. Aquí sempre se está... parece que nunca hubo prisa para aprobar o plan. Levamos, como decíamos antes, 10 anos desde que se trae o documento e de inicio, ano 2006. Levamos 10 anos no procedimento de elaboración do plan. Ahora, de repente, se fai referencia á necesidade de aprobar o plan porque apremia o feito de que se aprobe unha nova lei do suelo. Eu creo que se manifestou xa tamén na reunión que tivemos co equipo redactor que hai unha cuestión que hai que ter presente, que vou non ler, citar textualmente da lei do suelo que entra en vigor o próximo día 19. Concretamente, na disposición transitoria segunda, sinala que os plans que xa fosen aprobados inicialmente, caso do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Ribadavia, poderán adaptarse a esta lei, a lei que entrará en vigor, ou continuar a súa tramitación a teor do disposto na Lei 9/2002. É dicir, no caso concreto do Plan de Ribadavia non se produce esa incompatibilidade coa lei do solo que vai entrar en vigor. Entón, no, pero o que me refiro é que moitas veces se está empregando a presión da lei do solo como se fose o xugo que vai a facer que haya que iniciar o plan de novo, e o mellor que hai que facer é ler tamén as disposicións transitorias da propia lei do solo. Eu, como dicía antes, entendo a necesidade, o que todos coincidimos, sempre así o manifestamos, a necesidade de traballar con un documento que proporcione seguridade xurídica e non traballar con as normas subsidiarias do ano 86. Agora ben, como dicía antes, o que non vale calquera documento, porque ao mellor o que lle estamos xerando é problemas, moitos problemas a moitos veciños e veciñas, e creo, como dixen e dixo este grupo tamén en reiteradas ocasións, que os gobernos municipales ou o pleno como máximo órgano de representación municipal non está para xerarlle problemas aos veciños, sino que está para resolverlos. Entón, cando se traen propostas de modificación, cando se pretende dar voz ás necesidades dos veciños, o que haberá que facer é atendelo e resolvelo. E iso é o que pretendíamos nós nas modificacións que se presentaron. Xa digo, hai unha cuestión moi importante que mencionaba na primeira intervención e que creo que debo reiterar agora, é que cando se propuña, por exemplo, a supresión de determinadas áreas de reparto, non se fixo dun xeito arbitrario. As decisións tomáronse observando cal era a ordenación, observando todo o documento de aprobación provisional que se nos presentou, observando o documento de aprobación inicial e os cambios que se produciron nel en base ás alegacións presentadas, e de aí podíase concluir perfectamente que eran suprimibles as áreas de reparto que se propón suprimir.
Esa é o motivo e a razón de presentar esas alegacións. Evidentemente, ninguén pretende facer modificacións que non se xusten a legalidade. Nos entendemos, este grupo entendeu, no seu momento, cando presenta ese documento por demais grupos, que esas modificacións se axustan perfectamente a legalidade e que, ademais, incluso, eu creo que, por eso mencionaba tamén na primeira intervención, que se pode notar certa arbitrariedade porque outras áreas de reparto, empregando o mesmo argumento, si foron suprimidas. Entón, nós o que pretendíamos era os mesmos argumentos que se suprimiron áreas de reparto en idéntica situación, aplicalo a aquelas áreas de reparto que os veciños nos pedían que se eliminasen porque estaban perxudicando ou lesionando os seus intereses. Entón, nese sentido, entendemos que a aprobación é absolutamente correcta e que o único que pretende é dar voz aos veciños e veciñas da cidade. Sinceramente, a verdade é que, como dicía antes, entendo que o plan non é o plan que nós creemos que debe ter Ribadavia, fundamentalmente porque é un plan, como dicía antes, feito de forma a prediccións falsas e que, ademais, na reunión co equipo redactor tamén, na última, xa o propio equipo redactor deslizou, de algún xeito, que o plan estaba adecuado aquel ano 2008, cando se aprobou inicialmente, e que hoxe moitas desas cuestións estaban xa obsoletas e terán que ser modificadas no futuro, moitas desas previsións e moitas das calificacións. Entón, é un plan que nace condenado a unha caducidade inmediata. Caducidade, en primeiro lugar, a partir do día 19, por a propia lei do solo, nese caso, o deixaría xa como plan vixente, pero como plan xa non adecuado a nova lei, co cual modificacións que se querían facer si se tenían que adecuar, evidentemente. E nós entendemos que, ao final, o que se está facendo é, producto da precipitación, intentar solventar ou justificar unha situación que é a dilación ao longo de 10 anos deste plan para, de algún xeito, salvar expediente e posteriormente ter que volver a afrontar unha modificación profunda do documento que volverá a deixar nunha situación similar ao Concello durante moitos anos. Nada máis. Esta mediación non será. Se están dicindo todos que levamos 10 anos con él. Non será precipitación, non? Vamos a ver, con respecto ao tema das áreas de reparto, non entendo ningún problema suprimir. Ningún. Por lo menos non ningún. Ningún. Suprimir de reparto. Ningún. Eu entendo que os veciños pasan unha mellor situación. Nun suelo de protección, non sei, se era agrícola ou de naturaleza, non sei, cada caso das áreas esas que, como comprenderán, non nos miramos a un suelo donde realmente se poida construir con a negociación e pues, as cidades crecen así. Eu entendo que a mellor un urbano directo. Eu entendo que a mellor un urbano directo. Pero eu entendo que se se quere, eu entendo que sacalas non tendrá ningún problema. O mío se poñelas, pero sacalas, pois por a nosa parte penso que non se lle puxeron obstáculos a que se sacaran. Serán os técnicos que non dixeron. Será en algo tema, pero bueno, incidir aí nos temas das áreas de reparto parece que as áreas de reparto é o único que ten este plan. Por lo tanto, vamos a ver, ao mellor os datos tomados naquel ano que en 2008 favorecen o desarrollo do plan, porque ao mellor eran máis favorables que os que temos hoxe actualmente, como usted ben di. Ao mellor non se podía poñer tanto coeficiente edificado se nos guiamos por os que temos hoxe, por diferentes parámetros dos cales os técnicos seguían e se teñen que guiar por tema. Se o collemos e o miramos así, o mellor o coeficiente de edificación con respecto á superficie que ten Ribadavia, pois é menor. E, por lo tanto, pois baixa o rendimento que poden ter as superficies edificables. Digo eu. Eu penso que o mellor nese caso me interesa que nos sigamos rexindo por esos datos. Ainda que o mellor por da seguridade social son ese coeficiente construído, que non me meto. Pero bueno, con respecto aos datos do 2008, seguro que son máis favorecedores que os que temos hoxe. Con respecto ao tema da especulación, non me digo por ningún mundo dos que están ustedes aquí. Pero é para que se entende. É para que chega que ten que chegar porque realmente se dice. Non con respecto a ustedes, pero realmente se dice. Entonces, é para que queden as cousiñas ben claras. Non digo que ningún membro dos que estean aquí o dixeron.
Quen o dice? Dicen, Brais. Quen o dice? Dicen. Quen o dice? Algún vecino. Por favor. Públicamente non che vou dicir, pero Por favor, venga. Este é o Sí, claro, sí. pero é así. Non te molestes, é así. Por favor. Vamos a ver. En fin, estás insultando a todos os alegados, estás insultando a todos os alegados. Non son creen nada. Outra cosa que non che gusta, pero dices de outras cousas, Brais. Creo que se está entendiendo mal. No me está diciendo que no está acusando a nada. Estoy diciendo que a veces se dicen cosas que no se debe, punto. No pasa nada. Pero respeta. Se dice no despacho do alcalde, se quere máis datos. Se dicen antes. Vale, bien. No, porque ti parece que Non insinúes nada, non insinúes nada. Se aquí hubo un máximo respeto contigo. Bueno. Tranquilidade. Sería o colmo esto. Despois dices que non intervene, estou chamando a atención ao concelleiro, non a ti. Pero ti tamén respeto. Desculpa, ahora te... Vale, entón, dígoche, vamos a ver, volvo a decir, non fagas uso da tua palabra, ainda que che molesten as cousas, porque a mí me molestan moitas das que dices ti. E non por eso te interrumpo. Por agora non se lle chamou a ninguén ladrón, E este señor, o vosso portavoz, acaba de non lle chamou a... Sí, está Pero, insinuando... Brais, non lle des a volta a tortilla, non ser manipulador. O señor portavoz do PSOE non lle chamou a Manipulador é o que ninguén insulto, ladrón. manipulador é o que insulto. Por favor. é que está grabado. Eu acabar colas e digo como dixeche. Tú te dixen que era ladrón. Ante lle chamei ladrón. Pero que no, joder, Nacho, que non podes ter sempre posición de la verdad, son. Que carajo. Si es un profesional de política, yo no lo soy, joder. ¿Entiendes? Pero que clase de improperio? No me estás. Si non tes un argumento para defender que non aceptades alegacións, te fastidias. Non veñas a repartir aquí merda contra quen defendemos os intereses veciñais. De que carallo vas? ¿Yo te defendemos? Tranquilidade. De que vas? Pero non veis Ahora sale un fenómeno de francés. Home, por favor. Fallado. Veñamos. Esto indignado. Non veis que viene? No, de que No veis que a ver a que dice eso. Está bien. Ya está. Veremos as grabacións. Ya está. Hombre, claro, Ya sí. está. Pues sí, hay grabaciones, right. La suerte que tienes. E tú que te ríes? Home, tú que te ríes? Que te ríes? Pero, Brais, é un pouco respetuoso, por demás. Que non é Es aquí respetuoso, del que están cínico que grabando eres un ti, cínico. home. Están te grabando ti. Por Un favor, pouco por favor. respetuoso que eres Eso concelleiro, es, non en está, fin. Bueno, non está nun bar. está deslabrando ben. Sí, Por favor, sí. Está por deslabrando favor. ben. Claro, xa está, home. No? É que non tens que facer un defensor de toda a oposición, ainda que penses que sí. Xa está. Podes seguir. Sí pode seguir, Javier. Pues, despois da historia esta, e de sacar a cosa de contexto, que vou dicir, con respecto ao que dixo Jacobo, nós tamén lo vamos a pagar por lealdade aos vecinos. Nin ao grupo do Partido Socialista, nin á corporación. Por lealdade aos vecinos. E máis, comparto as túas palabras, que dixeches nada caso de teléfono. Nada máis. Eu non sigo falando máis, porque o importante é someter a votación. Moi ben, gracias, Javier. Eu, dende logo, hai cousas que dices non entendo. Pero non por eso as vou a descalificar. E, por lo tanto, non vou entrar nesas cousas. Cando antes decía que hai cousas que non me gustan, evidentemente se plantexan cuestións que pode parecer que algúns facemos algo porque non estamos aquí por interés común. E parece que os grupos da oposición son os que teñen interés común que os demais non o teñen. Home, precisamente, aquí hai que facer, xa que facemos repaso, falamos de todo. Pois que nos estén escoitando, que son moitas personas que si teñen interés en que este plan salga adiante. Moitas, moitísimas. E moitas empresas que tamén teñen interés en poder ter a capacidade de legalizar as súas naves. A ver se nos damos conta do que estamos a falar, pois a mellor nos daremos conta do que temos en tema. Aquí é moi fácil vir aquí e dicirle ás persoas que non lle gusta o plan, que non defendemos os intereses dos veciños, que están en xogo as súas vidas. Iso é moi fácil, iso tamén o sei facer eu. Claro que o sei facer. Pero tamén veñen a falar comigo, E tamén me preocupo de que algunhas cousas se integren nese plan. Pero hai cousas que, evidentemente, eu non vou ir en contra da lei. E xa dixo o secretario. Por lo tanto, non o vamos a facer. Que non queira facer, que o aprobe, esas alegacións que xa se plantexaron e que, por certo, non se podían plantexar legalmente. E, ademais, hai outra cuestión que queda no aire que non vou permitir. Diálogo, todo.
Porque nun mes, como apuntaba aquí algún concelleiro, este alcalde que está aquí deste grupo de goberno foi capaz de dialogar para traer este plan con modificacións de xente, evidentemente, que lle quedaban fora, que sí que detectamos erros, que é un traballo de todos, por suposto que sí. Eu non me veño aquí colgar a medalla de que se o aprobamos o aprobo eu, que son o alcalde do meu grupo, non. É un plan de interés xeral para todo o concello, e, por lo tanto, para os vecinos. Ainda que algúns, evidentemente, non lle guste. Pero volvo a repetir, a min tampouco me gusta, o mellor que a ese veciño non lle guste. Porque calquera que teña do dedo de frente ten que entender que a un alcalde o que lle gustaría que contentar ao 100% da población. É que é tan sinxelo como eso. O que pasa que vir aquí a facer demagoxia é moi fácil. Pero non vimos aquí a eso hoxe. Vimos a probar por primeira vez na historia, a ver se nos queda claro, un plan xeral neste pobo. Os veciños que están aí fora, e algúns que están aquí, que sei que a algúns non lle gusta, pero a outros volvo a repetir que sí, están esperando que nos poñamos de acordo. Iso é o que están esperando. E non a demagoxia que fai, por exemplo, e non digo esta bancada tanto, porque vostede vais, para que vexa que eu sí que son realista cas cousas. Vostede era o que máis fácil o tiña, ao millor a hora de non votarlo a favor. E o señor Manuel de Compromiso por Galicia. Por suposto que sí. Eu agradezco o diálogo, pero o que non pode dicir vostede é que o alcalde non quiso dialogar, porque hasta ahora con quen estuvo dialogando vostede? Home, con esta parede para traer o plan aquí non. Por lo tanto, Brais, pídoche que non fagas unha cousa. E digoche, desde o respeto que che teño, ainda que penses que non. Non fagas de ariete dos que non o queren aprobar. Porque teñen outros intereses. Sí, que ahora lles vou a decir a eses señores o que é un plan xeral, e o que eles venen aquí alardeando, e a quen venen defendendo. Porque eu sí que podo falar, e polo tanto sí que podo decir o que teño que decir. O BNG, por suposto que lle agradezco a lealdade institucional, pero claro, claro que tes, evidentemente que tela. Se antes a tuveches, debes tela ahora. Se a melloramos e tuvemos este diálogo, se che dixen os orzamentos, temos o que ter. Espera, evidentemente é a vosa responsabilidade poder facer o que che dá a gana. Eu non che estou dicindo o contrario, nin cho dixen, nin o dixen públicamente, e o sabes. E, por lo tanto, agradezco. Eu non estou dicindo que non sexa mellorable este plan. Claro que é mellorable, pero podémoslo mellorar despois, que a lei do suelo nova que vai entrar. E vostedes o saben. E podemos melloralo con moitas cuestións das que plantexaron este veciño. E se se adaptan a lei, que a nova lei, pois evidentemente eu serei o primeiro en facelo. Porque estou interesado nelo. Pero é que estou interesado nelo. Pero é que estou interesado, miren, vostedes, que me van a vir dicindo, se non se aprobar este plan, de que non se fagan os bungalós do hotel nas termas do Presidente? Que me van a vir dicindo? Será culpa do alcalde que non o quere aprobar? Non será culpa de que non cumplen os urbanistas tamén. Que me van a decir se non se vota adiante un asilo? Que me vai dicir o Partido Popular? Que non se vota adiante? Será culpa de que non o aproba. Non solamente miña, non? Sino hai unhas normas subsidiarias. Me podrán decir que non se vota adiante se eu non consigo nada. Por certo, outra cousa, que eu non consigo cousas dentro das administracións, xa veremos. E xa se está vendo. Por certo, que levo aquí 8 meses. 8 meses, recordo. 12 anos. Non, 12 anos sí, pero como alcalde 8, terás que respetar que son un novo alcalde. Porque ti ao millor levas 20 anos en política, eres a primeira vez que eres concelleiro. E dices que eres un novo político, pois non levas 20 anos en política. Tamén xo recordo. Eso xo digo. Eu estou orgulloso de haber participado neses 10 anos perdidos. Non son 10 anos perdidos. Precisamente, se non hubiera sido por ese traballo, non estaría hoxe aquí ese documento. E recordo, ademais agradezco a todos os que pasaron por aquí, os do Partido Popular naquel momento, algún que estáis sentados, sí, outros non tanto, que sí participaron, ainda que non aprobaron naquel momento. Por moito que digan que non. Pero sí participaron. Sí que participaron, porque cando se pedía intentar legalizar os cuartos e os quintos pisos da Rúa Ribeiro Carballiño, ben que estábamos participando neso. Vostede non o sabe, pero eles sí. Cando se pedía as zonas dotacionales que dicen que non se van cumplir, eles eran os primeiros en decir que as había que facer. E cando non as metíamos, decían por que non as metíamos. E despois recordo outra cousa. Recordo un debate entre todos, en campaña electoral, se que falamos, porque somos políticos, en que todos coincidimos en unha cousa, que era imos
sostén. Sí, porque... No, Brai, non estou falando só contigo, estou referindo a outro. Digo que hai unha cousa que está clara. No mes de xullo, e o sabedes perfectamente, eu chamei ao equipo redactor para meterle prisa sobre a aprobación do plan xeral. Está desinformado de ele. E a partir de aí é cando se empeza a elaborar o penúltimo, entre comillas, o penúltimo informe de medio ambiental. E eso sabedes. E non podedes decir o contrario. E, polo tanto, eu sí que chamei a esa xente aquí para que se puxeran as pilas. Pero eu teño unha cousa. Teño moitísimos defectos. Moitísimos. Pero, polo menos, discreto como alcalde son. No ámbito da miña vida e como alcalde tamén. E non salgo a vender o que non fago, Por lo tanto, esa é unha realidade. E, por lo tanto, non vou permitir que nadie diga o contrario. Outra cousa é que a mí me gustaría que os tempos fosen millores, que nos dera máis tempo, por suposto que sí. Non son o primeiro. A necesidade é, como dice, que ahora vou a decirle yo a este señor, porque este señor que está aquí diante é parlamentario, para que todos os que nos escoiten, quero de preguntar a él, que tanto fala das áreas de reparto, vostede me pode dicir cantas áreas de reparto se poden suprimir ou se poden acabar de outro xeito na nova lei do suelo? Porque vostede aprobou unha lei do suelo. Sabe o que aprobou? Dígame. Sabe algo do que eu estou preguntando? Non o sabe, non é capaz de decirlo. Non é capaz de decirlo. Entende? Por lo tanto, non, pero non é cuestión deso, é cuestión de que vostede non pode decir, non pode vir aquí dicíndose, non pode decir que porque nun documento poña por todo son, sí, vostede utiliza o seu discurso que prácticamente foi ese, claro, porque nun documento poña por todo son, vostede pense que os técnicos non viñeron a facer o seu traballo a pé de campo. Home, porque si foron as parroquias, como lle dixo antes o concelleiro, si foron expoñer o plan, si foron falar cos veciños, home, non viñeron falar cos veciños de Porto do Son, viñeron a falar cos veciños de Ribadavia. Claro, vostede non o sabrá, porque mellor non foi. Igual que non leva moitas reunións desto que estuvemos a falar. A moitas! Si non xo sei, pero vostede non. Vostede está mellor onde está. E, por lo tanto, vostede non me ven a min dar clases de preocuparse por os veciños de Ribadavia. Me preocupo bastante máis que vostede. Que vostede está noutro lugar. Si, non, en fin, non. En fin, non. É que os veciños teñen que empezar a coñecer a realidade. Porque a algúns se lle dice que non están facendo aquí o seu traballo cando estamos todos os días e quitando as cousas adiante e outros non están. Vale? Entón, xa está ben de vir aquí con argumentos peregrinos. Porque vostede podía haber utilizado outros. Era un moi sinxelo. Sabe cal era? Que había votado en contra. O tiña fácil. Xa lle dixen ao seu compañeiro. Se vostedes o dicen desde un principio, xa está. Non marean ni meten os demais grupos en cuestións, digamos, extrañas. Vale? Claro. Por eso lle pido a algún que non faga da diete de vostedes. Porque vostede está moi ben onde está e outros lle fan o seu traballo. Sabe? Non, eu onde estou aquí. Si, estou aquí, e o sabe vostede. Aquí todos os días, e os vecinos tamén. E os vecinos tamén, porque firmo todos os días, e recibo aos seus compañeros todos os días. O que non vexo é a vostede. Non, será non. É constatable por parte dos compañeros. É constatable. Non, si, acabo cando non lle convén. Por lo tanto, non veña vostede dicindo o que non é. Xa está ben de vir aquí con argumentos que, xa digo, non corresponden á realidade. O argumento é que vostede chamou é un plan falso. Un plan falso. Porque, claro, prevé un crecemento, claro. Vostede, que ademais aludiu a un informe, si, fun eu o que dixen o de Cortapega. Si, fun eu na Diputación. Pero sabe canto costa ese Cortapega? Que vamos levar deste tempo. 300.000 euros. E sabe o que me dixeron os compañeros seus e o seu jefe? Sabe o que dixeron? Que non sabían para que nos iban a emplear. 300.000 euros. Que me escoiten os que están dentro. Si, non, pero explico, porque vostede aludiu a eso. E tamén lo explico. Non supo vostede que aludiu a eso. E tamén lo digo. 300.000. Si, non, este non me dou. E este vai suponer o futuro dos vecinos. Lle guste ou non lle guste. Vostede dice que nace mal. Xa veremos se nace mal. Xa veremos. Dende logo,
O que nace mal é que levamos con as normas subsidiarias do ano 86 e non sei por qué estamos empeñados en seguir con elas. Que problema temos, digo eu, que problema temos en aprobar un plan que é mellorable? Seguramente, eu non sosteno, que é moi mellorable, seguro, que pode ser mellorable que a nova lei, seguro. Que problema temos en aprobarlo como ferramenta de documento básico? Porque, volvo a decir, recolle as alegacións do 90% da población e recolle moitas outras cousas que a xente non alegou e que, non lle dá a cabeza. Pregúntelle vostede a moitos que non están aquí. Vostede que anda por aí, seguro que o sabe. Claro, pregúntelle vostede, volvo a decir, aos veciños que teñen naves na Quinza, aos veciños que teñen noutros sitios teñen outro tipo de solares. Pregúntelle. Non é tan fácil como eso. Claro que hai a xente que non lle gusta. Xa dixen desde o principio. Tamén a mí non me gustaría que se recolleran un 100% das impedanzas. A mí tamén. Xo acabo de decir, Miguel. Pero digo, que problema hai en ter ese documento e que se aprobe e despois que se xa mellorable? Claro, é que, sí, claro, pero explico por que se ten que aprobar. E vostedes o escoitaron igual que a mí. Porque, eso ten que quedar moi clarinho. Si eso non se fai agora, suporía volver a iniciarlo. Suporía outros, ao menos, o escoitaron do equipo redactor igual que a mí. Si eu non teño interés en que non se faga, si eu non teño interés en que se faga. Estouche dicindo, Miguel, que ti escoitaches que non era así. E, polo tanto, costaríalle máis cartos ao Concello. Costaríalle volver a empezar a abrir novos, que ese é o gran problema, novos informes sectoriais que ao mellor duran 2 ou 3 anos de patrimonio, de confederación hidrográfica, etc. E, por tanto, eso é o que temos que ver. Se o queremos ben, estupendo, se non o queremos ben, pois ten ben fácil. Eu volvo a incidir, este é o plan que traemos, é o plan que nos podemos dotar. Mellorable, sí, que podemos estar ben, que non o queren vostedes aprobar, non o aproben. Cada un responderá ante os ciudadanos. Eu, desde logo, non se me pode exixir unha cousa e despois votar a contraria. Volvo a dicir, eu que non estou disposto baixo ningún concepto, e con eso finalizo porque non ten sentido. Convencer a que non vou a convencer é unha cousa. O que dixo o señor secretario, eu non vou a votar. Alegacións, primeiro, volvo a dicir, que non se podrían facer. Segundo, que de aprobadas podrían constituir, ao mellor, algún tipo de problema xurídico que eu non vou a participar ben, e, polo tanto, se alguén quere presentar esas alegacións, que o diga ahora, que se vota, non hai problema ningún, e ahora cada quen a súa responsabilidade. Con a súa responsabilidade, que eu vou facer constar en acta de cada concelleiro que vote a favor deles, e que voten en contra, evidentemente. E iso é o que teño que dicir, e, polo tanto, a mí me gustaría, e con isto remato, e xa teño dito durante todos estes días, despois de haber escoitado miles de cousas na prensa que a mellor non me gusta, e que teño que calar, pero a mí me gustaría, e o dixe, e o repito hoxe, para que o escoite todo o mundo. A mí, como alcalde, con 7 votos, como estábamos a decir, me chega. E le chega aos vecinos. Pero eu non quero 7 votos. Eu quero que salga a unanimidade da corporación. Por qué? Porque, para quienes nos están escoitando, que o aprobemos ahora non garantiza que se vai a aprobar. Porque ten que ir a Xunta, e a Xunta que ten a última palabra. Ben, pero todos sabedes cales son os tres supostos. Un suposto que non aproben que fose ilegal, cousa que é moi difícil que se ve, eu non son pitonizo, evidentemente é así. Outro suposto sería que viñese aprobado definitivamente sin ninguna corrección, que tamén é moi difícil, porque se non atopan ninguna incorrección seríamos uns fenómenos, entón non podíamos estar a decir que é moi malo, e o máis seguro é que veña aprobado con unha serie de correccións que hai que facer, pero a partir de que veña aprobado, todas esas zonas quedaría para poder regirse por ese plan xeral, e o demais sería corresivo. Eso é o que ten que pasar dentro de 3 meses. Por tanto, esa é unha realidade obxectiva, non é unha realidade nin que me estou inventando, nin que teñamos que discutir. E por iso digo
Non é o mesmo que este plan vai aprobado os 13 votos da corporación, que significa o respaldo total da población de Ribadavia, porque para eso nos poñen aquí, e a partir de aí, pois eu creo que entenderían que eso sería mellor. E máis, eu digo unha cousa, esas incorporacións que se fixeron e que se quixeron facer a última hora, eu volvo a dicir, eu dixo meu compañeiro, estamos dispostos, se esa nova lei do suelo que o señor parlamentario aprobou e que coñece tamén, se poden incorporar, eu estou encantado de facelo, e ojalá se poida facer, e o faremos, pero eu creo que é tan sinxelo como iso. Por lo tanto, nada máis, e moitas gracias, porque, a pesar, que tamén o digo, estamos ante a aprobación dun documento moi importante. Estamos, ainda que pensemos que non, facendo historia no pueblo, e digo por ben de todos. E, polo tanto, ainda que houbera pois roces de calquer situación que se poidan derivar, eu creo que é normal tamén dentro da dinámica que ten que ter un concello, que a veces pois, nos pode levar a que nos extralimitemos todos un pouco. Pero eso non significa que ninguén, que creo que ninguén quer insultar a ninguén, ni nada que se diga. Creo, por tanto, e así o entendo porque nunca se ve. Outra cousa, outra cousa é que un día alguén se extralimite, o censo se ten extralimitado, eu me ten extralimitado, e hai moitos que se ten extralimitado. Por lo tanto, non hai que, creo que dramatizar nada que non sexa unha cuestión que está dentro do orden normal de unha corporación. Eu teño visto, como dice outro, cousas bastante peores. E sufro, por certo, cousas bastante peores. Tamén participo non, pero sufro insultos todos os días, por certo, nunha bancada. E teño que comer e zarar. Moitas gracias. Por lo tanto, si, volvo a decir, si alguén quere facer incorporación desas alegacións, que diga ahora, si non se quere, pois o que vamos a propoñer é a votación de a proposta que trae a alcaldía para votar este plan xeral. Por certo, tamén decir, os documentos están aquí, e se irán incorporando algúns que evidentemente os dixemos que eran proxectos extra. Vale? Entón, entendo que non queredes incorporar outra cuestión que non se xa explicable, e, por lo tanto, vamos a proceder a esa votación. Votos a favor do... Temos outro turno de palabra? Non. Non o vou visto, é mellor que... Ten razón, pero digo polas alusións que se me fixeron. Non é cuestión de alusións, é menos nun pleno extraordinario. Quizás para explicar o das alegacións, non? Hai un informe... Si queres incorporar as alegacións, eu deixo non, digo porque se vai constar en acta... Si non, porque todo o que se abra vai ser prejudicial. Entón, votos a prol do ditame neste caso da proposta da alcaldía, da aprobación inicial provisional, xa me lío, do plan xeral de ordenación municipal de Ribadavia. Votos a prol. Votos, neste caso, en contra. E abstencións. Moi ben, pois queda aprobado por maioría absoluta. Pois nada máis, moitas gracias a todos.